Pero eso pensámoslo dimos de unha para outra. Dígame, señor José, dígame, explíqueme esta peza. Explíqueme esta peza. Bueno, este plan ten moito que explicar, Sí, dígame. Que aparece aquí, aparece a justicia, aquí está o juez estáse vendendo con este señor polos cuartos, estálle botando a culpa a esta pobre que ten que criar o seu fillo, estálle botando as culpas que non ten. Ela agora, o último recurso, que pasaba e sigue pasando. Estálle rezando a cruz a ver se por aí ven alguna solución, porque ya sabe o que lle están facendo, falsamente. Entonces, aquí aparece o juez, estálle dando a man a este porque se vende con él, pero botalle as culpas a esta. Pero a droga, para atrás está Adán e Eva por outra parte, estálle pasando a droga un ao outro por detrás da justicia, como hai diñeiro polo medio, eso funciona. A xustiza é Eso é cega. o que tiñan que quitar. Sí. Aí non transmitiu os fillos. Tiñan que quitar máis que iso ainda, meter máis cousas que fan mal á sociedade. Eu nunca fui frajista nin do partido tal, aí está Fraga, porque foi un home que traballou. Pero non tiña necesidade, estuvo moito tempo no goberno. Pero era un home que traballaba, que deixou pois en cando estaba na silla de rodas, xa non andaba. Pero eu creo que sea dun partido que sea do outro. Se traballa e dá exemplo, pois está ben. Que é o que debía dar a universidade? E así aquí hai moitas cousas, todo o pueblo de Santiago debía vivir isto, se é verdade ou mentira. Pero vostede non pon o cartel. Eu vou poñer o cartel se me dá máis traballo con que ven a xente paga non paga. Non ven un outamento que era quen debía de vir. O outamento era quen debía de vir. Ter un pouco de experiencia ou xunta. Para apoiar un pouco isto. Pero non estar así como está, chamanlle o camiño de Santiago. Eso é non sei que é. Se usted non pon o cartel, ninguén vai a ver este museo. En que poña o cartel, non lle fan caso moito. Quere que poña eu? Bueno, non, pero despois que fago eu? Poño eu o cartel? Déixame poñer o cartel? Que fago eu? Déixame poñer a mí o cartel? Eu vou dicir aos fillos, pois que... Vale. Seguimos. Explíqueme como fixo vostede a escultura da Xorei. Como se chamaba de nome a Xorei? Chamamos de Paco. E foi profesor seu? Sí. E vostede coñeceu a Isaac Díaz Pardo? Sí, eu conocí, sí. Era boa persoa? Sí. Explíqueme esta peza. Pero non era como isto. Díaz Pardo, cando fixeron o arte contemporáneo do ali, que lle puxeron ali diante de... Ele empezou a Xorei. Piñeron aquilo ali unha cousa como a Xorei traballou en Caramuniña, que non había salida para cosa ninguna, e eles plantan aquele museo ali, que nunca debía de estar ali. Tapa un outro edificio que era como ali algo e plantan o museo diante. Mas como pudo ser eso? Eso non nos explican, ni non comen así. Moitas cousas que fan mal e non nos explican. Pero che voy a decir como foi a Xorei. Este, sin a cabeza, isto coloquei nunha pedra a cabeza dele. Aquí está a maceta, recordando aquí pon o nome da Xorei, pero está nunha pedra sin traballar nada, ni nada, nunha roca. Isto é o que debía de estar no Santo Domingo, onde o enterraron, debía de estar ali. E non se preocupan disso. Despois falan da Xorei. A Xorei hai que facerlle a festa en vida, non de morto. E como fixo o nariz? Como te estou explicando, pero isto hai que conservarlo xa de impedir, porque se o rompes, depois tens que volver para atrás. Pero como se fai o redondear unha peza de pedra? Bueno, eso hai que irlo facendo, según se vai traballando, basta dando conta de moitas cousas que se explica. Se non, eu explico isto, pero despois vas a traballar romperlle a nariz ou tal, tens que volver atrás, entón ti con iso vas aprendendo. Eu cando vim para Santiago non conocía a pedra, conocía a madeira, tiña unha idea a madeira, pero a pedra non a conocía. Empecé con o Xorei, a pedra non a conocía de nada. De aquí, de arriba para Santiago, hacia Curdes, non hai granito nenhum, todo é pedras de pizarra. Abaixo de Santiago sí que hai. Usted estudiou
estudiou en Maestro Mateo? Si, eu empecé, cando ia para Santiago, empecé a ir á escola ao Mestre Mateo. Foi onde conocín a Sorei. Non conocía nin, sabía era Dios, porque non tiña información. Era dunha aldea, De que aldea era? É vostede? Lanzá, xa, Lanzás? Lanzá, Lanzás, de que zona? Onde queda? Moi lonxe? a 50 kilómetros. Aquí? Sí, pola carretera de Curtis, que vai a Curtis. Moi ben. Vamos a seguir con algunha peza máis, con esta, por exemplo. Por que plantou un olivo aí? Bueno, porque este carro foi feito para unha jardinera. Ah, E despois fixeron estas figuras, pero xa tiña o sitio da terra para poñer as plantas na jardinera, e iso. Entón, por iso está a jardinera aí. Sale daqui, porque aquí está cheo de terra. Está ahogado dentro. Entón, despois coloquei isto encima, e é unha sala da terra. Entón, isto é unha despedida de migrantes e soldados. Tanto o migrante que iba para a América, pois, xuntábanse antes de marchar, celebraban a festa. E do outro lado son soldados que o mesmo que les tocaba para a África, botaba 3 anos ou 4, ou volvería ou non volvería, máis ou menos era como un migrante. E por iso está deste lado os migrantes e destes soldados están celebrando a festa, o último día que están juntos, pois cada un marcha para os soldados. E aquí ve a San Marcos, cando chegou aí San Marcos e a capilla esa, e que non encontraba o apóstol e quedaba de lado, quedaba un monte este, en medio, recordando esas cousas. Aquí hai moita historia, recordando cousas que pasan e que siguen pasando. E a desgracia é esa, que non nos quiten, que non pasen, que non sigan pasando. Pero non se vai. Do señor José, E recordo o carro tamén, como se traballou e como se traballa. explíqueme ahora esa peza do sol. Pois é do sol agora que ven aí San Juan. San Juan. Vamos, nos acercamos por aí. Cantos anos ten vostede? Cantos anos ten vostede? 83. Moi ben. A ver, acérquese un pouco aí. Aí. Mira, este é San Juan. O sol aí e a luna, os roletes como se movían as pedras, e a luna está se movendo alrededor do sol con esos roletes. Recordando como se movían as pedras e como se movían. Todo iso, pero o sol está aí recordando o día de San Juan. Que dicía que bailaba, non sei se eu non podo bailar, pero meus pais dicían mesmo que había esa historia. Dicía que bailaba ese día, había que levantarse temprano para verlo bailar. E por eso está o sol, recorda a día de San Juan. Chama moita atención así, que é o primeiro que ven en España así, desta maneira. E usted é creyente, cree en Jesús? A medias, non sei que sea unha cosa moi... pero... Vamos, señor José... O que recordando, pois sigue esa historia. Señor José, explíqueme aquela peza do pote. E que che parece que é isto? Parece un coche, pero non estou segura. Que é? Que che parece que están facendo eles? É o que che quero dicir. Pois non o sei. Conducindo? Pois debíalo saber, A ver, dígame. Mira, os chavales estes, imagínase que van nun coche, pero todo eles ano construído eles. Porque non era como agora que se dá de plástico con as feitas. Porque cada vez tiñamos que facelas nós, non había que nos lo tira. Entón eles iban a volta ao poto, correrían para baixo, e encima dos pés do poto empezaron a descorrir. Que vou facer? Entón este está dando manivela, este está conducindo, o sea, é unha imaginación deles. Mas van construindo, andan disparando a cabeza para construir as cousas. Entón eles imagínanse que van nun coche, saben que non teñen un coche, pero é unha forma de descurrir e de pasar o tempo. Mira, para que isto é manivela, como encendían os coches da manivela. Este vai co volante de conducir, leva o patín. E así, vai, facendo as cousas, xuntaron un motor dunha moto, cousa da luz, e o conta kilómetros, e eso,
Imagínese que van nun coche, pero saben que non teñen un coche. Non están, que nadie os engañou. Eles queren figurarse aos demais. Os coches, sabes, o que fai a xente. Como aquel de arriba, imagínase que vai da cabalo, Ajá. pero sabe que non ten un cabalo. Así eran. Casa é unha cousa como esa que tes detrás. Eso que tes aí. Estas pedras, estas rodas tirarnos aí no monte do Gozo. Entón eu metinas para dentro. Pensei que era para mover as pedras dun canteiro que tiña para mover as pedras. Depois pensei que debía traer unha goma aí, debía ser dos cañóns dos militares para mover os cañóns. E pensei que vai a neta do canteiro, o canteiro tiña esas rodas e quedaron, ela agora está xogando encima delas. É unha escultura. É moi bonita. Aquel que é o apóstol, Claro. o que ten alas. Ese, o da esquina. É o ángel da guardia. É? O ángel da guardia. A Da ver. justicia, se chamaba que é. Pois leva aquela balanza así, da justicia unha pesa máis que a outra. Pero a justicia tiña que estar nivelada. Por eso pesa unha, o pobre nunca se pode ofender porque non ten gastos e non lle fan caso. Claro. E iso é un malo que ten a justicia. Sí. A justicia tiña que estar máis vigilada que está, non nadie vigila. Ajá. E estes, como se cerraba a madeira antes, están cerrando os tributos de abaixo. Ajá. E así hai moitas cousas, como aquelo, o apóstol Rosalía, que cantaba, desde o Padrón, cantaba, oía as campanas de Bastavales. Está allí cantando no último. A vostede lle gusta viaxar? Sí, pero nunca pudo. Nunca pudo. Non tengo medios. Ben. Que máis? Vamos a ver as ferramentas. Ensíneme as ferramentas. Vostede anda moito en bicicleta, verdad? Ando sin bicicleta. E debías andar máis en bicicleta. Pero este monte debía ter un carril para andar en bici todo alrededor. Non ten nada. Non ten nin unha salida nin unha entrada, como debido. Esa entrada de aí era horrible. Si, unha acera, unha curva enorme. Pero que camiño de Santiago é este? Sí, sí. É como que o poño aí en letras aí. Unha cousa por aquí. Pero vostede non pon o cartel de que aquí hai un museo. Tampouco. Pero quere que poña eu? Poño, non sei se me... en un minuto yo fago. Se me guardas traballo, se non. Despois dicillo aos fillos, se os fillos queren... Fale cos fillos e eu o poño. Vamos, seguimos. Ensíneme as ferramentas coas que traballo. Vamos ver. Pero con pedras bellas. Aquí aparece a bella que está agora fastidiada porque lle facemos a vida imposible para vivir. Vai coa balanza da justicia publicando un pouco. Que con esto está mirando, aí hai unha cabra. Y que nos han dejado la gastronomía hasta los apellidos, ¿no? Y muchísimas cosas más, muchas tradiciones que vienen de ahí, un pequeño trozo del mar de tierra que se ha visto desde aquí. Unimos en este encuentro literatura y el mar de la literatura, estamos hablando de Alberti, estamos en el Mediterráneo, estamos en Alacant, en Alicante, y en Gabriel Miró sobre todo. Por o que fixo López Carballo, a prensa de aquí cala todo. Debía publicar e dicir ao pueblo por que se fixo eso. Por que o fixen eu? La obra de Gabriel Miró en prosa Porque se fixo vuelve mal una ele. decasílabos. Como era máis potente que a min, pois triunfou eu que dei arruinado por culpa dele. Eso non é ser alcalde. Por culpa de? No pasaba de E la López frase. Carballo. Y sobre todo es mucho Eso más está aí, aquilo aí. maestro de la luz, Ese. voy a decir una auténtica Eso é un bucero. blasfemia, ¿no? Mucho más maestro de la luz que Sorolla. Por ejemplo, Si Sorolla hubiera sido Alicante, la intensidad de su obra sería ya cero. Pero se quedó en Valencia. Sin embargo, la luz mediterránea de Alicante es de una intensidad... A ver, ensíneme as ferramentas un segundo. Fíjate que Esta que son cinceles todo. En Valencia, hoy estamos en Alicante y estos además son estamos fuera cinceles, contemplando este é el mar. maceta, pois Y que estes son ya es observar cómo contar esto a los oyentes, cómo hacer una postal sonora, ¿verdad? hai que apuntarlos. Claro, Ese problema habría que deberíamos tocar los ter. ojos, Ahora a escuchar ferramenta a non Miró o importa, escuchar a igual como Juan antes. Gil Albert cuando Eu
decía que la tierra del solaz alicantino le recordaba tanto al solaz griego, ¿no? Es que somos lo mismo, solamente es cuestión de matices, Quisieran que hubiera matices muy a televisión que nos sutiles, explicara eso, pero estamos porque dentro non de conta a ferramenta ahora. esa gran lengua, de ese gran Vamos verbo para que es el atrás. Mediterráneo, el que nos une, Había que explicarlo. y Es dependiendo decir, en yo, qué claro, orilla porque no vayamos a corta un caer, cuchillo, pues ni tendremos una más dosis de jadaña, luz ni o nada menos, corta. ¿no? Pero estamos Antes ahí cortaba. y el azul está en la sangre. Ahora, eu teño que apuntarla, porque non hai Lo antiguo. importante no es el texto, que No hay también, que sino nos las aportan acotaciones. Estamos haciendo Y hay que coger los acotaciones materiales en el tren. como Dejábamos ballesta, Albacete y entrábamos en la sí, cuenca del brillante, Vinalopó. ¿no? Los que se ven, Ya se ¿no? adivinaba que el mar estaba ahí detrás. Es una pena. Esas uvas de moscatel Pues que dicen tiene el que hay Vinalopó, y libertad, estábamos con la que luz esta. televisión Fíjate nos explica o que nos lo voy a has dicho, explicar. cerrando Claro. los ojos, sabemos que estamos en el Mediterráneo por Pues sobre debía los explicarnos, debía vir aquí, é dicir, por que eu fixen eso. La verdad es A ver se é verdade ou mentira, que dejan a verdade ao pueblo, non a Los digo. 5 sentidos Claro. están ahí. Yo soy Se hai que tocar un xuez ou un alcalde, ves que se calan a boca, facéndole pelota. Qué bonito, esclavo del Mediterráneo. Este era alcalde, pero pues Carvalho, aquí está puesto o corpo dun porco e a cara dele. Estes que van moito á misa, un hermaso adorando e un chupete na outra. Eso tampouco non pode ser. E así hai moitas cousas, aquí hai moito que explicar. Ese era un que presumía de comunista. Estábamos Está ahí, hablando ese modelo que está ahí de arriba. esa O do medio? exquisitez en el lenguaje. Pero fíxose Bueno, será que está dediquemos muy unos saca. minutos más ¿Quién es? a Juan Gil Albert, que No me acuerdo también el nombre ahora. describía el Mediterráneo como nadie, con Pero esa que soltura quisiera de la mano eso, rota de escribir. Completamente, vamos a ver, Gil Albert es un personaje Pero muy especial, no era que tan tampoco el comunista pobre como estuvo presumía. en la vigencia que quiso, tuvo que callarse desde un exilio interior cuando volvió a España en el 47, no encontraba... Eso podemos explicar, porque aí estaba ya Juan Pablo II e Picasso, como exemplo de su traballo. Un poco como aquel que dice la cabeza a la luz y los demás, los de aquella generación, sobre todo los novísimos, le Seguimos. O sea, que o que falta é explicar a que boa persona deben explicar. O que traballa deben explicar o traballo. E non calarse. É importante decir a verdade, verdad? Claro, a verdade é importante. É enseñar o traballo polo que se di que é verdade. Seguimos dando un paseo. Bueno, pero eso... E vostede que ten 3 fillos? Mira, eso collilo no escombro. Casas reales. Unha pedra que estaba tirada no escombro. Vostede ten fillos? Sí, teño dous. Este é as fontes que había. Eses debían de estar presentes e non tiralas e destruílas como lo destruíron. Había a fonte dos Cuncheiros. Enterrar non pode que lles deixaran edificar nun sitio. Eso tamén non cala. E así hai moitas cousas, que non é esta o que me fixeron a mi só. E ten netos vostede? Ten netos? Sí, Cantos? sí, 5 netos? sí. Mulleres ou homes? Hai de todo. Hai de todo. Hai dous homes e 3 mulleres. E a súa muller como se chama? Carmen. Carmen. Eu levo-me moito con ela. Se me ve, ainda falamos un rato. Porque vai á plaza e... Coincidimos moitas veces no autobús. Eu teño axudado a levar a bolsa. Sí, sí. Seguimos. Pois así hai moitas cousas. Ali arriba... A ver, se vostede collera unha pedra cuadrada, como empezaría a traballala? Por restaurante, claro. Por exemplo, a máis pequena é esta. Esta non ten gordo, xa está casi non hai. Pero hai que collela. Se está cuadrada, pois hai que coller os cuadros aquí e quitarlle este trozo para cuadrarla. E despois, queremos poñer cuadrada, temos que quitarlle isto para que se cuadre. Sí. E así hai que empezar por cousas. Pero onde mellor se está traballando é como se vai aprender. Pero, a ver... Porque o que explicas se non se traballa, non se aprende. Tens unha poca idea, pero nada. Vaya, por exemplo, empezamos con esta pequena. Os cuadros. Isto que é a súa nova peza? Esta última peza que está facendo? Sí, é un plástico que estaba aí.
É moi bonito, O quitalo é poñerlle algo. Parecelle en bicicleta, aquí hai un hórreo, e ten como un cruceiro, ou así, recordando as cousas, aquí se lle rompe un pedazo. A ver, vamos con esa pedra. Como empezaría vostede a traballar? Está por aquí. Resultado del 25 de mayo, el peor resultado del PSOE en la democracia. El PSOE andaluz ha vuelto a ser la columna vertebral, aportando 1 millón de votos de los 3 millones. Y yo no puedo defraudar a Apoyémoslo por aquí, las cuatro así por aquí, marcamos. Susana Díaz le deja el camino libre a Eduardo Marina y a Pedro Sánchez. El diputado madrileño asegura que tiene muchas ganas de competir, aunque la decisión definitiva no la anunciará Eu vou dar así os cuadros, aproveitando como... La decisión de Susana Díaz y su opinión, lógicamente, ha sido determinante. Traballamos este pedazo así. También lo anunciará en los próximos días. Poderíamos apagar un pouco a radio? Así, ó. É que... De la presidenta andaluza. Siempre me creí las palabras de Susana Díaz. Yo siempre la escuché diciendo que su prioridad era la presidencia de la Junta de Andalucía. Vamos a lá. Explíqueme... Pero este está a escuadra, bueno. Porque esta foi cuadrada así, foi posta, traballouse, puxose a línea por un lado, despois puxose os cuadros e puxose por outro. Despois hai que marcala e poñer por outro. O sea, para ir cuadrando hai que comenzar así. E é un pedazo. Este non está a escuadros, isto está como cuadrado de romper. Pero ahora temos que traballar por aquí, ir marcando con un pincel. Eso fui un pincel. Este é moi pequena. Vamos. E vou ir traballando. Este pollo por cuadro e balas hasta que lle poñes esta a parte dereita. Tens que ir quitando todo isto. Estas cuadras. Despois poño os cuadros aí e pásalo para este lado. E así hai que empezar. Pero claro, estes son tan pequenas e móvense. Sí. Cando unha pedrada non se move. Claro. Explíqueme algunha peza máis. Explíqueme algunha peza máis. Cal é a que máis lle gusta a vostede? Todas. Unhos por unha cousa, outros por outra. Vamos a ensinar... O significado. A ver, Mira, ese que está aí xa me gusta moito. Que se pasou por Galicia. o do cesto? Non, este mismo. Que pasou aquí? Este é por un cruceiro. Tuvo unha cruz arriba e o aire tirou. Pero isto era como un árbol que sale dun muro ao lado dun aire ou así. Aquí está o hórreo, aquí están no prado, co pereste. Está dicindo cousas. Un dos pleitos polas aguas en Galicia. Entonces aquí hai unhos señores que foron ao pleito e non lles gustou o que lle fixo o xuez, e o xuez está ali co escudo de España encima desta porta. Pero estas son dúas pezas, non é unha cousa reta como as que se facían antes. E así está dicindo cousas. A zoca está aí arriba como capitel. E así é moito. É importante dicir cousas, verdad? Os escultores e os pintores deben dicir cousas. Claro. Claro. Despois hai a censura que as acepta ou non se acepta. Claro. Calan, non nos explican ao pueblo, que eles debían explicar, pero bueno, é así a vida. Vostede é feliz? Bueno, traballando sí que me gusta, pero hai que vivir do traballo. Claro. Ese é o problema. Acórdame cando veía as orellas,
Debía vivir do seu taller, non ter que ir á escola de artes para poder sostener e ter un seguro. Estuvo ali, estuvo sin asegurar. Sí. Eso non debía de ser, un home como era a Sorei debía ter defenderse máis libremente e non verse agotado aos cartos. Que lle fai feliz a vostede? Que podera vivir do choio. Vivir cómodamente, sin vivir, sin ser rico ni ser, pero unha cousa que podas defenderte. Pero vostede está jubilado, non? Bueno, jubilado, pero unha jubilación de 15 anos nada máis. Gracias ao que tuve que en Inglaterra tuve o seguro e xuntei o que tiña aquí dos cursillos e xuntei os 15 nada máis. En que parte Pero é pouco para unha... En que parte de Inglaterra viviu vostede? Eh? En que parte de Inglaterra viviu vostede? Un chao que se chamaba cerca de Londres, do lado do Surrey, se chamaba. Creo que ven alguén por aí. Creo que ven alguén por aquí, por aí. É un compañeiro. En que parte de Inglaterra estivo vostede traballando? En un cocido que se chamaba Surrey. Como? A Surrey? Surrey. E usted, you speak English? Nada. Supe un pouco daquela, pero despois olvidou xa todo. Nada, suele pasar. Porque eu iba pendiente polos cartos que tiña que pagar polo solar, entón iba pendiente deso. Pero o malo que foi que me escribiron alá para que lle fixera un momento a Surrey e que non me solucionaron o problema, entón que volver a marchar e acabou as cousas que é igual. Eso cala na boca. Por que se foi a Reino Unido, a Inglaterra? Sí. Por que? Por eso. Porque estaba empeñado por comprar un sitio para poñer un solar, o taller, de tuberno 8 anos, despois expropiaron e non o pagaron. Tivo problemas co alcalde? Moitos. Por que? Arruinoume. Por que? Por qué? Porque non me pagou. Expropiou o terreno. Que é iso? Tengo que ver aquí para este era un monte. Non había un monte de gozo, non había nada. Que había antes aquí en Montegozo? Era un monte. Había un camiño por aí dun carro, que non había outra cosa. Hola, buenos días. É amigo seu, este señor? Sí. Veño xe traer aquí, hola. Que? A ver. Veño xe traer a cuña. A ver. Pasa por aquí. Mira, ayer me dicho un día de traballo por culpa da... ¿Qué? Por culpa da cuña. Pues va a acabar. Si non daba a acabar. Aí va, sí, claro. Non sei que está facendo o seu rodaje. É da televisión. Non, é tamén. Aí non ten. É unha filla. Son a neta da señora Felisa. Da muller de Honor... Son a neta da señora Felisa. De que? De José Luis. Sí, son a sobriña de José Luis. Sobrina. Sí, un segundo. É logo de quen é filla? Hostia. Un segundinho. É de Milagros. Sí, de Milagros. Un segundo. De Milagros, sí. Un segundo, que falo ahora que vou a parar ahora a vídeo. Ah.